Madam Sandra, 1 minute. Obrigada, Presidenta. A homosexualidade non debe ser considerada propaganda, é unha orientación sexual e ningún ser humano debe ser perseguido ou sufrir violencia pola súa orientación sexual, a súa identidade de xénero ou a expresión do mesmo. Ningunha persoa lésbica, gay, bisexual, transexual ou intersexual deberá ser criminalizada nen obrigada a esconderse. Non podemos ollar para outro lado ou calar perante ningunha lei que en calquer parte do mundo ataque a dignidade e a liberdade das persoas pola súa identidade de xénero, pola súa identidade sexual ou por expresala. Non podemos permitir ningún retroceso nos dereitos das persoas LGBTI. O Kirguistán debe dar cumprimento do que diz na súa propia Constitución. Ningunha lei que negue os direitos humanos e as liberdades civís debe ser adoptada. Obrigada. Mr. Corrao, 1 minute. Grazie Presidente. A me sembra abbastanza assurdo che nel 2015 ancora ci troviamo a dover discutere di leggi che discriminano l'orientamento sessuale o l'identità di genere ed è veramente brutto pensare che in 78 paesi del mondo questo rappresenta un